Benvidos, benvidas a un novo podcast do ciclo Sen Ourense non hai país, un ciclo que, como sabedes, tocamos distintas temáticas que, se ben é certo, afectan o conxunto do país. Facémolo dende o territorio de Ourense e con xente do territorio de Ourense. Ao longo destes casi 2 anos falamos sobre migración, transporte, entroido, tradicións, temas moi diversos, e hoxe vamos a falar dun tema que estivo en primeira liña política e informativa nas últimas semanas, que é o Mercosur. Vamos a falar sobre como este tratado afecta o sector primario, non? Que é un sector tamén moi importante e que continúa a ser no territorio de Ourense, e vamos a falar tamén as distintas posturas políticas que houbo. Vamos a falar como afecta, sobre todo dende a perspectiva, non, de quen traballa neste sector. E para iso contamos con 4 persoas que son daqui de Ourense, do territorio, e que nos poden falar en primeira persoa, un pouco como vedes que vos pode afectar este tratado que é o Mercosur. E para iso contamos con Aarón Fernández, que é gandeiro de Monte de Ramo. Moi boas, graciñas por estar. Temos connosco tamén a Tonecho Pérez, que é gandeiro de Berea, da ganadería Balín. Moi boas, graciñas por estar. Temos connosco tamén a Sonia Fondevila, apicultora, veciña de Porqueira, concelleira. Moi boas, graciñas. E repite connosco, estiveches que hai un mes ou así, un mes máis ou menos, Sonia Vidal, gandeira, veciña de Xunqueira da Ambía, deputada do Parlamento Galega. Moi boas e benvida novamente. Como digo, vamos a falar un pouquiño sobre este tratado, porque nas últimas semanas vemos moitas declaracións políticas, vemos declaracións dende Europa, dende a Xunta, a nivel estatal do Goberno de España, tamén marcando postura política os grandes medios de comunicación, pero non escoitamos como teríamos que escoitar as persoas que vos pode afectar este tratado. Ademais, un tratado que xa ben precedido, que veremos a continuación, non? De outros tratados, de outras medidas políticas que foron minando o sector primario nas últimas décadas, especialmente aquí en Galiza, non? Entón, para comezar, como digo, un pouco quero preguntarvos eso, non? Que nestas semanas falouse moito de Mercosur, e quero un pouco a vosa primeira opinión, tendo en conta que a lo menos a xente da pé non nos chegou demasiada información. Non sei se no voso caso, que traballas na ganadería, apicultura, etc., se vos chegou realmente a base a información, como vai afectar, se xa para ben ou para mal, non? Se recibistes información ou, pola contra, foi un pouco tamén máis a nivel mediático, ou se entendedes que se cociñou un pouco tamén nas altas esferas. Comezo contigo, Aarón. A ver, eu creo que é un tema que estaba bastante desconocido, tanto para a xente da pé como para a xente que estamos dentro do sector, vendéndolo un pouco como unha oportunidade para a industria. Falo por min, non sabíamos desde un principio que consecuencias iba a ter isto. Según nos vamos informando, vemos que para o sector rural isto é algo que pode ser devastador. Incluso para a xente da pie tamén, porque algo como pode ser ir ao supermercado a comprar un produto local, que é o que a xente está acostumbrada a facer, con este tratado o produto local nos grandes supermercados non o van a ter. Isto vai repercutir moito nos prezos, na venta e en todo. Pois a min nadie me dixo nada, falando así un pouco coloquial, non? Información por parte das administracións, eu creo que ninguna, non sei. O que diga, non, a xente de a pé ten moito descoñecemento, pero é que nós mesmos tamén. Nós non somos coñecedores dos pormenores deste tratado. O que si se sabe é que si se fai este acordo de libre mercado con estes países, que a produción é enorme, tú non podes competir, como decía outro día unha muller, non? A facenda lá no Brasil é tan grande como todo o Ourense. E entón, como vamos competir nós, que temos 100 vacas ou 50 ou 200, con xente que teñen miles de vacas e teñen centos de kilómetros cuadrados? Eso unha. E outra, que o problema real é que a nós póñenos moitas trabas, non? Exíxenos cumplir moitos requisitos, hai moita normativa. E despois, se ven produtos de outros países, que eu non digo que non veñan, pero que cumplan
os requisitos que temos que cumplir na Comunidade Económica Europea, que para iso estamos aquí, non? Entón, se nos exixen esas cousas, o lóxico sería que estes países, cando exporten, manden os seus produtos para a Comunidade Europea, neste caso, pois que cumplan os mesmos requisitos, que utilicen os mesmos produtos fitosanitarios, que eso será un grave problema, porque en América en general úsanse moitos produtos que aquí non están permitidos, porque nos Estados Unidos usaban hasta fai uns anos o DDT, por exemplo, é un exemplo que puxen eu, non? Con moita xente de a pé que temos falado, pois, bueno, en moitos lugares de Ourense estes últimos días, porque con todas estas protestas, todo o rollo, a xente arrímase e pregúntache, entón, pois, falamos un pouco esas cousas, non? En fin, vexo que está complicado. Bueno, eu penso, e creo que é o sentir do sector apícola en xeral, que é un tratado que se ven cocendo dende, bueno, é algo que se ven cocendo dende moito tempo atrás, que sí que é verdade que non chega á base social, pero porque se fai de costas á xente, de forma consciente. Entonces, bueno, máis que un mal acordo, para min é un ataque directo. En concreto, para o sector apícola é casi como o remate final que nos queren dar, porque vimos acusando xa diferentes problemas, sequías, bueno, diferentes problemas que temos, velutina, enfermidades, problemas coas floracións, diversas cousas, e penso que o noso non é só un produto, sino que é o ben que lle aportamos ao medio, que lle aportamos ao rural, non? E bueno, pois ao final o mel convírtese nun produto de especulación movido por grandes empresas que non conocen o territorio e que non pisan o campo nin responden ante os consumidores. Isto é un tratado que leva 20 anos cociñándose, non? Se non leva 20 anos, leva máis de 20 anos cociñándose, non? Eu creo que xa non é os sectores que estamos agora aquí representando, non? Sea o vacún ou a apícola, senón é todo o sector, tanto na agricultura como en calquer outro, o vacún ou avícola, o sea que estamos todos afectados, non? Isto cociñouse de costas á xente, e non só de costas ás produtoras, senón tamén de costas á cidadanía en xeral, porque ao final os consumidores vades estar igual de afectados que podemos estar nós, non? Entonces, é un tratado que nin se explicou, nin se debateu, e cociñouse todo a costas de todo o mundo, non? É unha cousa que se está decidindo, que se decidiu entre, bueno, as grandes cabezas pensantes de Bruselas e deste bloque de países, non? Cos que se está a facer, non? Os que estamos un pouco vinculados a nivel sindical, con algún sindicato, sí que vimos como diferentes tratados de libre comercio se foron cociñando durante todos estes anos, non? E este en concreto, pois, dende os últimos 20 anos e con un oscurantismo abismal, non? Que non se lle dicía a ningún produtor nin a ningún sector nin o que se iba a facer nin como lle podía repercutir, non? Porque se realmente fose tan bo, o normal é que os grandes dirixentes, ben sexa da Xunta ou do Estado ou destos de Bruselas que están firmando estes acordos, nos dixeran o bo que podría ser, non? E saldría en todos os medios e publicado en todas partes. E isto foi unha cousa que de repente saiu este pasado 2025, pero que xa estaba firmado no 2024 e leva cociñándose dende os últimos 20 anos. Entonces non se entende ben como se pode vender unha cousa como algo tan bo cando non fixeches ningunha consulta pública nin trataches cos propios sectores, non? Que aparte era curioso, non? Porque estaba gandeiros, bueno, todo o mundo movilizándose, pero sen embargo a nivel político dicían, no, confiade que isto é moi bo. Entón, a xente que non é do sector ou dese sector está en contra, e a xente que non coñece o sector e que non forma parte del di que é moi bo, pero a súa vez tamén
cando hai movilizacións, pois incluso estaban dicindo unha cousa públicamente, pero logo facendo outra, non? Que eso tomo contigo porque houve recentemente unha votación no Parlamento Galego que aí falábase, non, que, bueno, que se iba algunha xente pensaba que se iba a paralizar, pero realmente non se paraliza permanentemente, non? É como unha, digamos, unha paralización momentánea, non? A do Parlamento Europeo, sí. Dices, non a do galego. É sí. que como tamén tuvemos unha sí, no Parlamento Europeo, galego, sí. Sí, non se paraliza. E eu creo que aquí hai que falalo e decilo moi claramente. Non é algo que se paralice de inmediato, non? De feito, está saindo nos medios públicos que efectivamente hai formas de poñelo en marcha, non? Pero sí que é unha forma de paralizalo ou de ver por o menos xurídicamente o que nós estamos a ver, non? Que é esa competencia desleal que nos está a vir os produtores daqui, non? Ben sexa de abellas, ben sexa de carne ou ben sexa froito ou calquer outro produto que estemos facendo, non? Entonces, nós o que estamos reivindicando nestas movilizacións que está habendo dende este pasado mes de decembro é eso, que van entrar unhos produtos que a competencia que se está a facer é totalmente desleal, porque o que falaba Tonecho fai un momento de que eles producen con unhos estándares totalmente diferentes aos nosos, iso é certo, e el falaba de un produto, pero que hai máis de 150 produtos que están prohibidos aquí na Unión Europea, cos que nós non podemos tratar. E se non podemos tratar con eses produtos é porque realmente vai haber unha afección na nosa saúde por eses produtos, pero é que ali sí que se poden utilizar. Entonces, eses produtos van a entrar. Entonces, nos reivindicamos eso, unha competencia desleal dunhos produtos que van a entrar que os estándares nada teñen que ver da forma que nos estamos a producir, non? Entonces, levando isto ao tribunal de xustiza é para que avalíen o que nos estamos dicindo, que realmente é eso, unha competencia desleal, non? E ademais hai un tema moi interesante, douche paso agora a Tonecho, e é que falábamos, non, ti comentabas xusto de Latinoamérica, que aí hai grandes, bueno, moitísimo territorio, moito máis amplo, moitas superficies, non? Pero é curioso porque incluso dende ali os pequenos produtores están a mobilizarse contra isto porque entenden que os grandes oligopolios non tamén van a absorbelos a eles, entón realmente é unha loita conxunta dun lado e do outro, non? Claro, é que seguramente ali haxa produtores que teñan moi boa calidade, eu non digo que non, por suposto que non digo eso, pero que compitan nas mesmas condicións. Os pequenos produtores ali van a estar tan perxudicados como os pequenos produtores aquí. E aquí os pequenos produtores somos casi todos. Claro. Somos casi todos. Entón, si nós cumplimos como digan, uns estándares de calidad, cumplimos en canto a medio ambiente, en bienestar animal, cumplimos todas esas cousas, entre outro, porque nos gusta a nós facelo, e despois porque cho marca a Comunidade Económica Europea, neste caso co tema cas axudas da PAC, por exemplo, pois, joder, haberá que cumplir esas normas, non? Digo eu. Entón, a competencia é totalmente desleal, por suposto que sí. Bueno, eu quería facer un inciso aquí tamén que esos países están reclamando porque países de Mercosur, mitad das terras que teñen e a produción gandeira ou agrícola que teñen de forma ilegal. Zonas que foron deforestadas de maneira ilegal e un pouco están reclamando contra eso tamén, que este acordo afecta-nos a nós, pero tamén vai afectar a produción destes países, porque vai contribuir a que se siga deforestando e se siga implantando a ganadería e a agricultura en campos de maneira ilegal. Claro. E porque ademais bueno, isto quería preguntar ao final, pero bueno, meter xa porque encaixe moi ben, e é porque, claro, eu polo menos falado do meu punto de vista como consumidor, non? Que eu, o sea, ti vas a un supermercado a min xérame estupor atopar leite de moitísimas, o sea, que as marcas galegas non sempre sexan a maioría, leite de 40 céntimos que vende Francia, topar eso, mel de outros países, cando realmente aquí somos unha potencia en todo este sector, na carne, no leite, non? Entón, no mel tamén, entón eu entendo que igual non podemos chegar aos índices, non, de gando, pois que había hai 70 anos, 80 anos, pero quero dicir, sí que é algo que non se entende, non? Que sendo un territorio produtor, por exemplo, de leite ou de carne, non tan forte como é Galiza, que ao final
indo cada vez a menos e van sendo relegados por produtos e cada máis en moitos casos pois leite 40 céntimos, mel que sabemos de onde ven, en que condicións ven, carne tamén, pois que cando topas filetes 10 filetes por 1,50 €, pois sabes o que hai aí, non? Entón, quero dicir, un pouco como vedes vos isto? Mira, nós esta temporada nas protestas a xente da pie interesábase moito por que pasaba, porque nas noticias non estaba vendo o que en realidad era a situación. E moita xente preguntábanos como podían eles axudar, porque ao final o consumidor vai a unha grande superficie onde pode comprar máis ou menos de todo en vez de ir á tienda local e comprar aquí pois hortalizas, a la carne. Entonces van a unha grande superficie. Como se facía antes, non? Como se facía antes, sí. Ao final estáse deixando de facer eso e indo a grandes superficies. Entonces preguntábanos e nós respondíamos que a maneira que tiñan eles de axudarnos era coller a bolsa e mirar por detrás onde era producido ese alimento, non onde era envasado, porque isto moita xente tamén non sabía diferenciar. E pois ao final conseguimos concienciar a moita xente que eu creo que a día de hoxe esas persoas cando vayan ao supermercado van ver de onde ten a procedencia ese alimento e eu creo que a mitad deles, se ven que vai ser de algún país de Mercosur, non o van a comprar. Eu ainda así vexo carencias a hora da aplicación dunha lei da cadea alimentaria que realmente garanta que nós recibamos un precio xusto por o que vendemos, un pouco tamén por o que dicía antes, de que nós non só vendemos un produto, nós facemos algo máis por o medio ambiente, non só por cumplir unhas leis, como dicía o compañeiro, sino ese medio rural que estamos vendo despoboado, son os gandeiros, son os agricultores, son os abelleiros os que conservan ese pobo con vida, eses camiños limpos, eses montes que arden no verán, conservamos eses camiños e esas terras un pouco máis limpas para garantir que non veñan os incendios. Entonces, que esa lei se aplique e que haxa as modificacións que teña que haber a nivel legislativo para que se cumplan, pois son as que van facer que nos recibamos, non que nos volvamos ricos a conta de ser abelleiros, non, que recibamos un precio xusto por o noso traballo, que poidamos manter o noso modo de vida e que logo eso nos estantes do supermercado tamén se reflexe, e non só a ese nivel, sino tamén ao nivel de que cantidade se pode quedar o intermediario cando vende determinado produto, e que cantidade pode vender ese supermercado dun produto que ven, pois eso, do Mercosur ou do país que sexa. E ademais no vosso caso no mundo da apicultura, claro, neste verán cos lumes que houve, eso tamén tivo que ser un dano salvaxe, non? Que entendo que tamén as axudas políticas deberían de ir cara a recuperar iso, non? Sí, deberían ir, deberían pasar os meses e a xente debería ter garantidas esas axudas, cousa que non está pasando. Por exemplo, xente que enviou, por exemplo, preguntas a nivel de cando iban a cobrar as axudas porque tiñan que alimentar esas colmeas, tiveron que dispor dos seus propios aforros porque ninguén lle sabía responder, chamaban á consellería, enviaron notificacións á consellería e non lle respondían ou non lle sabían responder cando iban a recibir esas axudas, ou en moitos casos xente que puido sacar esas colmeas dos colmeares, salvalas, pero que parte da poboación a perderon, non lle sabían decir se iban ter dereito igual a unha alimentación de reforzo para esas colmeas. Todas esas preguntas quedaron no aire. Por eso que, repito, somos un sector fortemente castigado non só por o Mercosur, sino por moitas outras cuestións e moitas veces olvidado. Tamén unha pregunta que vos quería facer, porque claro, sí. Gustoume moito o que dixo, que senón despois olvídanse máis cosas. Entón, digo que o que decía ela que non é só unha explotación gandeira, non é só un negocio que temos, ao final é unha forma de vida. Joder, o despoboamento do rural está aí, non? Todo o mundo fala deso e non se dan conta da repercusión real que ten. Pois o que pasou neste verán foi por esas cousas, joder, porque antiguamente todos os camiños estaban limpos, as fincas estaban labradas, os montes estaban limpos, facíanse queimas controladas, en fin, queimabas unha parcela ou unhos restos de agrícolas ou calquer cousa e nunca se escapaba o lume, joder, porque estaba todo limpo.
E agora non hai xente nos pueblos, non hai quen traballe nas zonas rurales porque non se dan oportunidades. E ainda con todas as axudas que hai, con o tema da PAC e demais, está moi complicado, moi difícil. O que decía ela, joder, necesitamos un pouquiño máis de apoio. Se a xente se quere incorporar, pois que a traten ben, non que nos traten como a delincuentes ou como a non sei o que, porque xa non sei como dicilo. Solo pensan que, bueno, moitas veces escoitas comentar solo chorades e tal, solo vos dan axudas e non sei que. Vamos a ver, se dan as axudas é para que tú podas manter o sustento desa poboación en Europa, que por eso se saliron as axudas da PAC fai moitos anos, máis dos que temos algúns desta mesa. Con isto quero dicir que non é unha cousa que nos saquemos ahora da manga aquí en Galicia, que solo choramos e solo queremos que nos den axudas. Non, o que queremos é traballar e que nos paguen o que corresponde. Agora a carne sí que ten un pouquiño de valor, pero o que non pode ser é que cando empezamos nós en concreto non pagaban nin 6 euros o kilo de carne, cando o abuelo da miña muller pagabanlle 1000 pesetas o kilo fai máis de 40 anos. A ver como nos explicamos isto. Non? Claro. Cando era todo barato, porque daquelas as cousas eran baratas, producíanse moitas cousas no pueblo e non dependías de insumos de fora. E agora si, e dependes de moitas cousas de fora, os precios estaban que eran horrorosos. Agora sí que se paga un pouquiño máis, pero repercute no consumidor final, claro, non en nós. Porque se hoxe o kilo de carne está a 20 e pico euros, a nós non nos dan 10. E ese é un tema que ti comentas que é interesante. Por que? Porque é un círculo todo. Por que? Porque vivimos nun contexto de precariedade en milleiros e familias, no que ao final se ti metes que non é carne moitas veces que ven do estranxeiro, que se produce no Estado español de grandes marcas, non? Entón, se ti, claro, metes produtos a tan baixo precio nun contexto, non, de precariedade laboral, de baixos recursos, etc., claro, a xente ao final vai acabar collendo o que é mellor para o seu peto, para a súa familia, non? Entón, quero dicir, están tamén dese xeito forzando a que os produtos de calidade non teñan espazo para en tantas casas, non? Para tantas familias. É o que dicía el antes, a xente que va ao supermercado pode comprar de todo, claro, o que van ao supermercado para mirar o precio e comprar o máis barato que haxa. Claro, claro, se tes un salario de merda, con perdón, o que dices ti, se non hai poder adquisitivo, a xente ten que comer. Entón, claro, vanse a produtos máis económicos. Claro. Por eso estas movilizacións foron tamén tan importantes, non? Porque o que dicía Aarón, a xente achegábase a moitos de nós e nos dicía, entonces como podemos axudar, non? E isto que decía Aarón, de que agora a xente vai e fíxase un pouco de onde veñen as cousas, é un momento puntual. É un momento puntual se as gandeiras, as labregas están na rúa e están visibilizadas. Pero nestes momentos non están visibilizadas, porque somos como o último eslabón de toda a cadea, non? E a xente o que vai a facer, a xente do común o que vai a facer é mirar, eu gano tanto, teño tanto para ocio e tanto para comida. E nun momento puntual, se nos ven na rúa, se nos ven cos tractores e con todo aí, poden decir, si vou a ver de onde ven. Pero ao final tú vas a ver a túa situación económica, non? De onde vas a sacar, non? Entonces, porque do ocio moitas veces non queres prescindir, entonces prefires prescindir dunha alimentación un pouco máis sana e gastalo noutro sitio, non? E isto é o que está pasando ahora mismo aquí, xa non só cas grandes empresas no Estado, senón con estas empresas que están vindo dos países do Mercosur, non? E pasa exactamente o mesmo. Aí esas movilizacións das que falábamos antes están provocadas por esas pequenas explotacións como as que hai aquí, que son as que están sobrepasadas por o oligopolio que hai ali, non? Ali este tratado non vai a beneficiar a todo o mundo, vai a beneficiar as grandes empresas, pois como aquí. Aquí dicíase fai 15 días, dicíanse que van a cambiar vacas por coches. Bueno, pois é que é así. É así. Entonces, claro, vamos a cambiar vacas por coches, pero que vamos a comer? Claro. E hasta ahora mismo hai un debate público, non? Para que a xente se conciencie, pero canto vai a durar este debate público para que a xente se conciencie e mire esas etiquetas, non? Eu recordo moitas veces, desculpa, de loitar hacia a lei da cadea
E a única resposta que tivemos sempre nos distintos sitios donde estuven é que se está a cumprir. E por que se está a cumprir? Porque eles teñen a capacidade de decir que a lei da cadea se está a cumprir. Porque hai uns contratos que se firman donde tú estás dicindo que efectivamente non estás producindo por debaixo de coste, cando non é así. Entonces eles teñen esa forma de xustificarse e decir que a lei da cadea se cumpre cando non é así, non? Claro. Comentaste algo de que non sabías o que iba a durar. Eu que non sei o que vai durar o tema das protestas, que levamos un mes na rúa, atendendo daquela maneira os animais e as nosas cousas, joder, para que a xente se conciencia, que se vexa e que se den conta que levamos un mes de protestas. Non é porque non é un pouco de mala leche. E aparte, eu quería preguntarvos a xente que estaba nas protestas, porque un pouco tamén para desacreditalas, non? Pois había quen dicía, bueno, isto é xente utilizada por certos partidos, é xente que obedece ás consignas de certos partidos extrema dereita, están lanzando mensaxes contra a Europa, pero realmente, quero dicir, un pouco os que estades no día a día das protestas, que di a xente, que conta un pouco as súas... A mí sí que me gustaría apuntar de que non se mesturou para nada tema político. Quero dicir, hai xente de todos os sectores, bueno, sector primario non, claro, pero hai gandeiros, hai agricultores, hai avelleiros, en fin, estamos todos aí e todo o mundo protestando, estamos todos xuntos, en conxunto. O que sí, a ver, co tempo a decisión sí que vai ser unha decisión política, pero hasta ahora non se mesturou para nada eso. Quero dicir, somos cada un da súa casa, cada un da súa forma de pensar e cada un do seu color. Entón, hasta ahora non se ten mesturado eso. Quero dicir que estamos protestando todos xuntos en pro da calidade da alimentación que temos aquí, en contraposición que nos pode vir encima. É por beneficio dos consumidores, que somos todos, nós, a parte de produtores, tamén somos consumidores. E a todo o mundo o que queremos explicar é eso, que a quen lle vai afectar realmente é aos consumidores, non a nós como produtores, porque nós temos os nosos animais, temos hortas, estamos no pueblo, temos de todo para comer, ou temos veciños, ou temos conocidos ou amigos que teñen outras explotacións, que teñen terras e que teñen de todo. Entón, nós non vamos pasar fame, nin vamos comer produtos de mala calidade. Os que sí van comer produtos de mala calidade, sí que van pasar fame, é a xente que está nas cidades e que están non sei en que mundo, pero alleos a esta historia toda. E cando eles se den conta, o mellor xa é tarde. Bueno, eu aquí co tema da política sí que discrepo un pouco, porque vin falsos apoios a hora das protestas, como que certos partidos non estaban apoiando, pero despois a nosas espaldas estaban votando en contra nosa. Sí. Entonces, eu aí eso sí que o vexo mal. Debería ser de outra forma. A día de hoxe están nos vendendo a moto con técnicas de salvagarda que van facer agora. Outra vez temos unha desinformación moi grande. Non sabemos que son esas técnicas, non sabemos que métodos van a utilizar para que a nós non nos afecte. Eu sinceramente non me creo nada. Igual ao consumidor, cando ve estas cosas nas noticias, pois sí que queda tranquilo porque non sabe como está o sector nin o ve desde dentro, pero a min sinceramente sí que me parece que están usando a política para engañar un pouco, para vendernos a moto. Eu dou vos paso agora, pero quería facer un apuntamento deso, que claro, eu, por exemplo, o PSOE, por poñer nomes en riba da mesa, deu apoio, votou a favor, todo iso, non? Pero o PP, que tamén o apoiou, sin embargo, mentres apoiaba, a Xunta dicía que non estaba de acordo, pero a veces estaba votando, entón logo saía dicindo que era o Partido Rural, que a gran maioría da xente do rural está con eles, entón, quero dicir, era un falso discurso, porque mentres dicía que estaba en contra deste acordo, estaba votando a favor, non? E aparte de xeito reiterado, que non foi algo puntual. Sí, exacto, xa o representante do partido ano pasado, Feijóo, apoiou o trato con Mercosur, o presidente da Xunta apoiou o trato con Mercosur, e os diputados do Partido Popular, mentre nos vendían a moto que iban por as explotacións
preguntando as nosas inquietudes sobre isto e parecendo un falso apoio, as nosas espaldas todos estaban votando a favor de Mercosur. Entonces é un pouco de discrepancia as políticas que se están facendo. Creo que xa nin as nosas espaldas, quero dicir, fano a cara descoberta porque creo que xa a vergonza, creo que xa hai pouca, creo que nos tratan como de tontos. A min o tema xa de politizar e todo isto xa me ten bastante farta, porque enseguida se acusa os demais de politizar cousas. É que politizamos, claro que politizamos, porque política é todo. Política tamén é isto. Entonces, como non o vamos a politizar? É que eu teño dereito de manifestarme e de ter unhas ideas políticas, e non lle vexo nada de malo, e podo manifestarme con outras persoas que teñan outras ideas políticas e que ao mellor pois, neste caso, neste momento teñamos un frente común. Non lle vexo nada de malo a cuestión. Eu o que lle vexo de malo é que neste caso tanto PP como PSOE estiveran frotándolle a espalda aos gandeiros cando se estaban manifestando e que logo ali fixeran o contrario, que a conselleira de Medio Rural tivera serias dudas mentre os seus compañeiros seguían votando a favor do acordo. Pois mulleriña, se ti tes dudas, entonces os demais que nos queda? Ou como mínimo sai públicamente desautorizando o que están votando en Europa o teu partido. Claro. Quero decir, É que, non sei, foi todo así un pouco como surrealista, non sabía moi ben a que atender. E bueno, ya ahora a última do presidente, que non sei, que van sacar un plan para garantizar que os produtos que veñan van a cumplir con todas as normativas que temos aquí nós cos nosos produtos, pois gustaríame saber cal é ese plan e como van entrar en outros países para facer que se cumplan esas normativas. O sea, tú vas a entrar nun país do estranxeiro para facer que se cumplan as túas normativas. Estou deseosa por ver cal é ese plan e como o vai facer cumplir, porque non fai que se cumplan as normativas no noso para facer que se cumplan no país do estranxeiro. Bueno, pois eu estou expectante, Tamén eu quero tocar aí un tema que temos a parte aquí connosco, ainda que fora de cámara a Puga. Por qué? Porque, vamos a ver, estamos falando do Mercosur como algo agora que vai afectar, pero realmente houve varios tratados que podemos ver ao longo das últimas décadas que foron minando o sector primario. Temos a entrada na Comunidade Económica Europea, todo o tema que se falaba, que había unha consigna de orde que era mercado común europeo ruinado ao povo galego, que ademais non era só unha consigna do nacionalismo, incluso hai portadas aquela época que dicían que Galicia iba a ser un territorio de sacrificio para que España entrara neste mercado, non? Entón, como temos a Puga connosco e el viviu esa época, coñece un pouco non como se falaba, en que termos e como podía afectar a que Galiza nunha época, non, nos anos 80, no que o sector primario se estaba en retroceso, pero que ainda tiña máis forza que o que ten hoxe, non? Entón, é un pouquiño pois que nos conte tamén o que lembra el diso e como viviu e contextualizar un pouco para entender os tempos nos que estamos agora, non? Bueno, o que vivín foi o posfranquismo. O posfranquismo, e efectivamente, as estruturas económicas de Galiza necesitaban un reforzamento, un cambio, non? Pero o que vivimos ca entrada naquelas, o mercado común europeo, alá por os anos 80 e pico, a min cuadroume de estar a finais desos 80 e pico, no 89, penso que foi unha reunión en Bruselas nas que por parte da Comisión claramente, cando lle dixemos que éramos representantes de labregos e labregas de Galiza, o que nos dixo é, sí, Galiza, a Reserva Forestal de Europa, é dicir, a planificación que había en aquel momento por parte da Unión Europea ao respecto do noso país era que tiñamos que ser a reserva de eucalipto, da Unión Europea. Por qué? Porque aquí se producía e había unhas condicións moi boas. E o propio ingreso no mercado común vivímolo e sufrímolo en aqueles momentos, nos finais dos 80, primeiros dos 90, co sacrificio estrutural dos nosos sectores productivos, especialmente o vacún de leite, aquí en Ourense, daquela seguramente non era o axeitado, pero había 10.000 explotacións de leite. Hoxe non quedan, me parece que ni medio cento. Había 100.000 explotacións, máis de 100.000 explotacións en todo o país, en toda Galiza. Hoxe non quedan nin 5.000. Entón, eso viviuse, notámolo, porque cando foi a entrada no mercado común europeo no 86, perfectamente claro estaba que había un sacrificio da agricultura e dos sectores productivos do Atlántico, especialmente do noso país, a favor de unha agricultura do Mediterráneo.
E iso sí que aí, co tempo, co paso do tempo, 40 e pico anos despois, 50 anos despois, vimos que iso é unha realidade e a transformación do noso territorio non hai máis que vela, é dicir, a xente esta que está, o que antes decía Tonecho, é unha realidade, temos un territorio desertificado, temos abandonado, e na provincia de Ourense moitísimo máis que en calquer outro punto. Por lo tanto, fixéronse ben as cousas? Non. Estamos a tempo de cambialas? Sí, pero cada vez hai menos tempo, e estas cousas, como o Tratado do Mercosur, non axudan en absoluto. Porque ademais, no voso caso, vos que sodes de territorios nos que, bueno, estades coas vosas ganaderías o voso traballo, non? Quer decir, non sei se vos chegastes, bueno, a escoitar disto, falar disto, incluso pois tamén tendo na familia, non, xente que digamos que estivo traballando neste sector, pois que se viu afectado, non? Non sei, ou realmente xa non vos chegou nada diso. Eu son nova gandeira, co cal na familia non tiñamos gandeiría, pero sí que, como decía antes, bueno, os que estamos así un pouco vinculados, ou estuvemos en algún momento vinculados ao sindicalismo, sí que vivimos reiteradas veces pois esa historia que contaba ahora Puga, que el viviu, que viviron moitos sindicalistas naquel momento que loitaron por aquelo, non? E decías unha cousa que era terra de sacrificio, non? E despois do 86, hoxe estamos no 2025, así foi. Así foi, si no 2026 así foi, non? Miramos o que temos e realmente fomos sacrificados, non? E o Mercosur que está facendo agora é exactamente o mesmo que daquelas no 86, pero a un ritmo moitísimo máis acelerado. Entonces, se tú aceleras o proceso daquel entonces e aceleras ahora todo isto ahora, o que vai a quedar é que en breves pois quedemos sin gandeiría ninguna, non? A ver, eu no meu caso son un gandeiro de terceira xeneración e nos meus 28 anos xa vivín como desde o meu avó hasta o meu pai sempre sofriron problemas no sector gandeiro. Cando fora o tema da brucelosis por as enfermedades, iso estáse vendo actualmente tamén no tema da dermatosis. Cando hai unha pequena consecuencia a nivel mundial de países ou guerras, o sector primario sempre somos os que sufrimos as consecuencias. Cando foi o COVID, quedou demostrado que a guerra de Ucrania, que incrementou os custos de produción, que sufrimos o sector primario sempre. Ao final, nós, se nos incrementan os custos de produción, temos que incrementar o prezo de venta porque vender por debaixo é inviable. Esta faenada estábase vendendo por debaixo dos custos de produción. Por iso que o sector primario, creo que ao longo da historia, sempre foi o máis castigado. Sonia. Nada, un pouco que decían, no meu caso, na miña casa non había ningunha explotación. Unha primeira. A primeira. Bueno, así un pouco o que comentou Puga, o que comentou Sonia, o que teño escoitado así por terceiros que como todos eses inicios que foron un pouco como o xerme do que agora estamos vivindo. O sea que realmente aquela xente tiña un pouco razón de que íbamos a deriva. E tamén entrando un pouco pois a xente dirá, bueno, e como podemos solucionar isto ou que medidas podemos tomar para solucionar todo isto? Por exemplo, claro, porque este é un sector o gandeiro no que a media idade supera os 55 anos, non? E de feito, bueno, teño aquí datos, non? Que fala un pouco, pois, co que comentaba Puga, non? Que nas últimas décadas desapareceron o 80% das explotacións de bovino, di aquí, pasando de alrededor de 160.000 nos anos 80 a unhas 25.000 na actualidade, pero na última década tamén perdeuse case a metade das explotacións agrícolas. Entón, quero dicir, que medidas pensades vos que serían imprescindibles, xa non digo para solucionar todo de golpe, pero alo menos para reverter un pouco a situación? Vou contigo, Tonecho. Pois mellorar o rural para que a xente quede nos pueblos, que haxa xente nova, porque casi non hai. Eu recordo toda a vida cando ibas ao pueblo, agora os pueblos non teñen xente, cada vez van a menos. Cando eu era un rapaz, había xente nos pueblos, e xa se decía eso. E hoxe apenas hai, non hai casi xente. E despois, aparte de que as poucas persoas que hai son xente maior, as ganaderías, as poucas que hai, moitas pois son de terceira, segunda e primeira xeneración,
Co cal non hai xente nova, hai pouca formación, entón habería que tratar de que os rapaces estudiasen cosas vinculadas á rama agraria, por decir algo, e que haxa máis formación para que as novas explotacións pois que vayan un pouquiño máis hacia adiante, non? Antiguamente, os meus abuelos sí que tiñan animais, eu tamén, como ela, fun nova incorporación, mozo agricultor, cando era fai uns anos. Joder, xa me vou perder. No, falamos un pouco sobre que medidas tomar un pouco para Sí, reverter a quería situación. decir outra cousa. Nada, que teño tantas cousas na cabeza que Bueno, despois seguro que me damos acordo. e paso a Despois Sonia. seguro que me acordo. Perdón, que antigamente o que había era moita xente que tiña pouquiños animais. Claro. Quero dicir, meus abuelos a miña abuela tiña 4 vacas. Bueno, tiña máis que tiña ovellas, tiña cabras, tiña unha chea de animales, pero nas casas había 4 vacas, era esa hostia con 4 vacas. Sí. E hoxe tes que ter 40. Por qué? Quixera saber o porqué. Eu cando me incorporei tiñamos que ter 30 vacas para que fose productivo, non? Para que fose viable. Señor mío, aquí en Galicia antes non é que non che collían nunha leira. Nas fincas que nos temos, que por certo temos fincas de todo o mundo, de veciños, de familiares, monte veciñal, hai fincas de todo Dios aí. Se non, as nosas vacas cando están no mismo cierre, o mellor están en 400 fincas distintas. Quero dicir, se antes unha familia vivía con 4 vacas, como hoxe non pode vivir con 40. Isto ven a conto do que falábamos tamén ao principio, non? De esa excesiva produción, que eses países de fora que teñen moitísima extensión e demais. Pois, joder, aquí en Galicia é moi diferente eso, non? Aquí vivíase con pouquiños animales e agora parece que tes que medrar. Vos o que tedes é que meter máis vacas. Aconsellámonos eso a cada pouco. Vos o que tedes é que meter máis animales. Tedes que comprar un trator máis grande. Tedes que facer... Pero por qué? Quixera saber o porqué. Haberá que producir racionalmente. Non sei como explicarlo, a verdad. Hai un exceso de produción, joder. Despois din que a xente que pasa fame, se sobran produtos, sobra comida no mundo, que está mal repartida, sinceramente. Por que ese exceso de produción? Vais por venderlle a donde? Non, moitas veces producimos para vender fora, pero non para consumir aquí. Claro, e os produtos vos marchan para fora e non sei que... Claro. E agora veñen os de alá e esta xentiña, os pequenos produtores que hai sea en Brasil, en Argentina, en Uruguai ou onde sea, están tan fastidiados como a nós. Que se falou tamén ao principio, non? Grandes empresas que serán norteamericanas, que serán españolas. Eu non as conozco, pero aposto a que máis de unha. Non sei se me explico. Sí. Bueno, perdón, que xa me lío. A min isto recórdame a cando iniciamos, non? Na explotación, a miña parella e eu, que nos decían, pero como te vas a dedicar a cuidar vacas, non? Nos decían, non? Sí, E é así, porque aparte tiñamos unha nena pequena e decían, pero como te vas a dedicar a cuidar vacas? E isto ven, porque falábamos antes ao principio de todo fora xa de micros, que era porque realmente non hai unha educación da sensibilización deste sector. E digo todo o sector primario, non só o gandeiro ou apícola que estamos ahora aquí representados, senón todos. Cando nos comenzamos, dicía que tú non te podes dedicar a eso, pero eu non me podo dedicar a isto, por qué? Nós que viñamos, que non viñamos de familias gandeiras, non? Como pode ser Arón, non? Entonces, a sensibilización nos colexios, que falábamos antes, é esencial. E aí entran todas as políticas públicas, non? Aí entran o porqué nos dicen que con 40 vacas non podemos vivir. Quen é o que decide que con 40 vacas non se pode vivir? Ou que con 1 hectárea tú non podes producir horta e vivir deso? Isto todo depende das políticas públicas. Entonces, cando che dicen é que non queremos mezclar política, é que é imposible, porque as políticas públicas son as que van a decidir se tú vas a poder producir dunha maneira, se tú como consumidor vas a poder consumir o produto local ou de cercanía ou que se produce cerca de ti, e con uns estándares e con uns cuidados que de outros países pois non van a vir igual, non? Claro.
É que, bueno, así un pouco en consonancia co que decía ela e tamén respondendo á mesma pregunta, non? É que xa o mismo plan de incorporación, tanto o de sempre como o novo que sacaron fai 2 anos, que fai 1 ano non sacaron, como tantas cousas que fan tan ben feitas, bueno, non vou entrar xa neso, vou non deixar, pero é que xa non están nin moi orientados a promover que a xente se incorpore non a actividade agraria, porque realmente están buscando unha inexperiencia é unha cousa que favorece que a xente fracase no propio intento, non? Para min un plan de incorporación, neste caso, pois, a agricultura, a gandería, a apicultura, tería que promover máis ben que unha persona que foi de menos a máis, de repente diga, tiña outro traballo, deixo ese traballo porque quero vivir no rural, porque quero dedicarme pois a sementar patacas, porque quero vivir da apicultura, porque quero vivir das vacas. Pero non, eso non o podes facer. O sea, ti tes que vir de cero, o sea, de non haber tido nada. Entonces, por eso hai e houbo moitas veces os fracasos que houbo nestas incorporacións. E bueno, os que levades ligados aos sindicatos, a eso tamén o sabedes, que non é algo que realmente funcione. Entonces, son unhas axudas que, bueno, eu non as vexo moi ben enfocadas para que a xente vaya a vivir ao rural, traballe no rural, e non creo que eso garanta o futuro do noso rural. Que se podería facer ou que medidas serían imprescindibles? Para empezar, garantir servizos no rural. Ti non podes ir a traballar a un rural, levar a tua familia a vivir a un rural sin servizos, sin un pediatra, sin un colexio, sin unhas cousas básicas, e iso estamos vendo todos cada día como vai a menos nos nosos concellos. Por temas de conciliación, case estás obligado a vivir ou nunha cidade ou nun pobo algo grande. Eu vou todos os días a traballar á aldea, son un mal exemplo nese caso, e vivo logo nunha vila, non vivo na aldea, porque materialmente me é imposible con 2 nenas pequenas, e gustaríame máis vivir na aldea. O sea, encantaríame vivir na miña aldea, son feliz ali, traballando ali. Pero as rapazas terán que ir á clase. Pero as rapazas van ao colexio, yo piso o teño a 2 metros. Eu pola mañá estou eu sola coas 2 e cómpreme moito o tempo, realmente. Non é unha xustificación, pero o servicio teño eu ali, non o teño en Porqueira. E se estás no rural como estou eu, necesitas estar enchufada a unha gasolinera, Sí, porque os nenos teres que levar, xa non é o colexio, Despois as actividades, se están malos o pediatra, e o pediatra, bueno, témolo garantido nas vilas por momentos. Cando non tuvemos que pelear por il tamén. Nós na zona de Monte de Ramos tivemos un mes sin médico, a quen llevar meter na cabeza que se veña a vivir ao rural cando non tes un médico. Iso son cousas que así nos vai todo. Empezando por as políticas europeas, que a PAC parece que cada día queren recortar máis para ter máis gasto militar. Cando debería ser ao revés, deberías incrementar todos os anos un pouco, porque todo costa moito máis producilo. E despois, a medida da Xunta, do Estado, necesitábamos moitas máis axudas tamén para ser competidores. E tamén no vosso sector, non, que comentabas ti, bueno, como vas dedicarte a cuidar as vacas, claro, tamén, e isto non o digo no sentido de que sexa un traballo sinxelo, pero quero dicir, xa non nos vamos aí 100 anos, pero respecto a aí 30, 40 anos tamén, quero dicir, a tecnoloxía cada vez vai axudando máis, non, a poder traballar nese sector. Quizás sería algo interesante que se podería fomentar para que vos facilitara tamén o traballo, a conciliación e todo iso, non? Lanzo pregunta dentro do descoñecemento, pero sí que un pouco que teño escoitado tamén, no, que sobre todo na gandeiría, que agora, bueno, hai máis axuda tecnolóxica que non había antes, non? Pregunto. É curiosa esa pregunta, porque xusto neste momento que estamos cas movilizacións, non? Agora viñan vemos collares eses que virtual, do vallado virtual, que as vacas chegan ali xa non se moven, volven para atrás, non se escapan. Eu ainda iba por outro... Si podes ir tranquilo, na tractorada podes estar tranquilo. Eu iba por outro lado, iba por este lado que
que salía como un meme por aí adiante, non? Dicindo, pero estos que protestan con estos tractores que tienen. Sí. Non? O non foi de segunda man, pero bueno, sí, claro, hai bueno, algún pero sí guapo, que é hai algún verdad tractor que guapo. a tecnoloxía axuda moitísimo, Claro, non? Entonces, é certo que hai unhos tractores hoxe por aí adiante que podedes ver nas movilizacións que bueno, pois algúns pois valen máis que a miña casa, non? Entonces, pero que son moitas veces son necesarios, non? Cando tú estás labrando pois 40 ou 60 hectáreas, pois ao mellor co pascualí que tes na casa ou que podemos ter algúns, pois non che vale, non? Entonces, a tecnoloxía é esencial, pero tanto a tecnoloxía como a investigación, porque falaba a ronda brucelose, hoxe estamos a EH, a lingua azul, a nodular, o sea que eu non sei xa cantas enfermidades temos encima e non hai unha prevención, non hai absolutamente nada, non? Necesitamos investigación, xa non só tecnoloxía, non? Que nos facilita moito, porque hoxe en día hai moitísimas cousas que nos poden facilitar os traballos, non? O vallado virtual, pois funciona en moitos casos, non sempre, pero funciona, non? Non temos, pero eu xa estou botando de menos. Sí, pero bueno, bueno, outros collares, o rumi ese. Bueno, pero aparte dos tema- collares o hai que moitas digital. cousas, non? Que nos facilitan. Eu recordo cando comenzamos, cando puxemos o primeiro pastor, nos dicía a xente, e tú crees que as vacas che van a aguantar con ese fío que lle estás pondo aí? Non, que nin siquiera era o ancho de 1 centímetro, que era o fío, o que é fío. E dicían, tú vanche aguantar as vacas aí dentro dese fío? Pois sí, van a aguantar, sí, señora. O que pasa que, quero decir, hai moi... con ese que cunha rede metálica. Claro, entonces hai moita tecnoloxía que nos fai avanzar, necesitamos moita máis, pero tamén necesitamos apoios na investigación, non? Que ao final é o que nos vai a facilitar o noso traballo e que non nos entren esas enfermidades, xa non só en vacún, senón tamén en nos fungos, en toda a agricultura, na pataca, nos repolos, na cebola, o sea, que en calquer cousa que vexas non hai suficientemente investigación como para lidiar con esas problemáticas todas, incluso nas abellas, non? O sea, todos temos aí que fai falta tamén moita máis investigación e axuda aí. E tamén un tema, xa entrando no final, que quería tocar, que falamos, bueno, do Mercosur, como pode afectar, non? Pero tamén o que implican, non, estes tratados de perda de soberanía, alimentar no sentido de que importamos máis e fora, non somos tan autosuficientes, e logo incluso tamén para cuestións como incluso a alimentación das vacas, non? Que moitas veces hai cousas que se importan de fora, cada vez, quer decir, todo isto vai mudando, non é só o que chega directamente ao consumidor, senón tamén outras cuestións menos visibles, pero que tamén nos está facendo perder soberanía nun contexto incluso, pois, bueno, de cambio climático, no que a auga, a comida, bueno, cobra cada vez máis forza, e que penso que era interesante revertir, non? E volver a un modelo en que eu entendo que non se pode ir un modelo 100% de autoconsumo, pero que sexa o máis amplo posible, non? Os produtos que se consuman de cercanía, non? De kilómetro cero, que se di. Bueno, eu isto quería recordar de cando foi na guerra con Ucrania. Eso a nós incrementou nos costos de produción muchísimo, tanto de combustibles, pero sobre todo en tema de piensos, porque ese día descubrimos que a maior parte dos piensos fabricábanse con maíz que viña de Ucrania, cando en Castilla anda que non temos cereal. Por qué? Porque seguramente sexa moito máis barato comprar en Ucrania, traelo para aquí, que gastar do que producimos nós. As consecuencias son esas, que cando todos os países están ben, isto sale moi barato, pero no momento que hai un desequilibrio ou unha guerra ou algo, ao final pagamos as consecuencias de comprar outro país. Claro que actualmente, tal como está a cuestión xeopolítica de inestabilidade, non sei, si algo como o tratado con o Mercosur nos levara a perder a nosa soberanía alimentaria, non sei, creo que perder a soberanía alimentaria como país xa sería o último, non? Perderíamos o noso propio control. E que vamos camiño de ir perdendo xa, o sea, Eso sería unha catástrofe en calquer país, pero no noso en concreto, que sempre foi de sector primario, sempre fomos produtores de todo, sería, vamos, un desastre total. Pero que sería un camiño que logo desandalo, si obligas a xente a pechar, desandar ese camiño logo non é igual que
Non. Despois sería misión imposible, xa, se agora é difícil, despois sería misión imposible. O rollo, o que dixo el de o cereal moito que ven de Ucrania, e o que comentaba antes tamén, que de alá de América moitísimo tamén ven de ali, Sí, claro. de producións de deforestar un montón de terras, pasar por encima de xente que vivía nos pueblos e demais, para mandar aquí, pois, para alimentación de animais e para alimentación de personas, que moitos produtos que se fan con soja e demais, soja ven toda lá, que non me vendan a min soja ecológica, porque fai kilómetros queimando petróleo, a maiores con pesticidas que na Unión Europea levan anos e anos prohibidos. Pesticidas a muerte. Pero pasa coas patacas tamén, que tivéramos aquí un podcast no que había xente, bueno, vi unha persoa que traballaba no mundo da pataca, quero dicir, tú en Vigo mesmamente vas a supermercados que hai patacas de Israel, cando, bueno, de Israel, de Palestina, pero pon Israel, porque é territorio ocupado, pero o que quero dicir é que, quero dicir, como un país como este, podemos ter patacas de Israel, non, ou mel incluso que vendan ali mel de China, de moitos sitios, claro, o sea, eso non ten, isto igual é moi comunista, pero eso había que prohibilo. O sea, a min é que non me entra na cabeza que non, eu xa non falo de certos alimentos, pero cousas como o leite, por exemplo, que haxa en supermercados aquí, que non haxa ninguna marca galega, ou haxa unha, ou que haxa patacas de todos os sitios menos aquí, a mí parece é algo que, claro, a ver, alguén que dirá, bueno, pois traballas ti, vende ti, bueno, pero quero dicir, é un tema que non se concibe e que o consumidor non concibe. Debería haber algunha lei que regular eso, porque tamén tanto o produtor que pode exportar e ao mellor o tempo de exportar gaña máis que vendendo aquí, tamén é un pouco difícil controlar eso. Entonces debería haber unha lei que poña que se producimos nós isto, pois que se consuma aquí. Se non chega, pareceme estupendo que veña de outros países, pero coa castaña é o mismo tamén, que vende fora. E facer eso é política. Entonces, cando nos dicen non mezclemos a política, é imposible, porque facer eso é eso mismo, é política, non? Porque a perda da soberanía alimentaria que decimos, se perdemos a soberanía alimentaria, entonces estamos perdidos. Non, perdonade. Se pensades, a soberanía alimentaria xa estamos perdendo. Que pasa? Que están facendo moi pouquiño a pouco, están metendo pois un leite de non sei onde, unha pataca de Israel, unha non sei que, e así vaste dando conta moito menos, non? Hasta que chega un momento que xa non vai haber nada, non? Entonces as políticas van hacia eso, non? Hacia o gran mercado común, non? Para que tú dependas sempre de alguén. O sea, nós temos que depender de alguén, outro ten que depender de nós, e así é como funciona todo isto, non? Sí, te preguntabas como podíamos mellorar un pouco estas cousas, pois o que decía el antes, non? Pois, comercio local. Comprarlle aos teus veciños. Cómpralle a túa prima que ten pementos en Padrón. Cómpralle a familiares, a veciños, a amigos, a conocidos e a xente da zona. E se non chega o que hai aquí, pois compras en Castilla. Vale, pois cómpralle en Francia ou en Portugal. Ou compra onde queiras, pero o máis cerca posible. E ir ao supermercado e mirar as procedencias dos alimentos. Eu creo que é imprescindible invertir tempo nos nenos xa desde pequenos, en ensinalos, en enseñarlle o produto, porque parecennos cousas moi básicas a algúns, pero hai cousas que de verdad que lles enseñas aos nenos pequenos que hai grandes os que tamén yo tes que explicar. Porque hoxe facíame gracia cos cativos tiñan 3 anos e claro, a eles sorprendíalle moito ver un bote de mel coallada e onde mel líquida, ver esa diferencia, non? Cando metías o pauciño que nun tocaba se parecía un tambor do duro que estaba e noutro que metías e saía o fiño así de mel, encantáballe ver aquilo, non? Bueno, e comelo xa non digamos. Pero é que hai moita xente ainda maior que somos unha comunidade apícola de tradición e ainda tes que facer pedagogía cando lle vendes, dicirlle que non lle botei azúcar, que non lle botei nada, que o mel coalla porque é natural, porque é a súa natureza de azúcar e cristaliza, é así. Solo non cristaliza dentro da colmea. Pois esa pedagogía ainda temos que seguir faendo. E ao mellor se invertimos tempo desde pequenos en explicarlle determinadas cousas e pois xa vamos aprendendo a reconocer un produto de calidad desde pequenos, o noso produto,
que eu falo do meu, que é o que coñezo, pero pois ca carne o mesmo, ca pataco o mesmo, Sí, ca berzo o mesmo. Temos que incentivar ao comercio local e ao produto de quilómetro cero. Comer patacas e comer cousas de horta de Xinzo que están aquí ao lado. Que eu sobre eso, e xa como conclusión para pechar o podcast, sí que vos quería preguntar os catro, non? Eso, pois a xente que nos está a escoitar e dirá, bueno, vale, pois hai algunha plataforma, hai vos, quer decir, vos ou outros gandeiros, apicultores, etc. Vendedes a domicilio, podemos ir a algún sitio a comprar, quer decir, xa un pouco como conclusión, non? Xa de vos a nivel personal como a nivel do sector, non? De que a xente diga, vale, como podo acceder a isto? Nós vendemos na carnicería do pueblo, a carnicerías de cerca, carnicerías de Celanova, algunha carnicería de Ourense, ou que nos chamen directamente, encárguense un becerro e que o preparen na carnicería ou nunha sala de despiece onde queran, pero se non é a nós, a un veciño. Sí, bueno, Me teme chamado xente, es onde, non sei onde, pide o teu veciño que ten vacas. Eu, por suposto que lle vendo a quen non queira, non? Pero, Sí, joder, que lle compren aos veciños. no tema da carne témolo algo máis difícil porque necesitamos unha instalación e conhecimento deso, pero por exemplo no tema do mel sería moito máis sinxelo que se queres mel contates con apicultura e compres directamente. Sempre. Además, eu sempre lle digo que non ten por que ser a min, que pode ser o apicultor que teñen ao lado, é perfecto. Mentres yo compres a un apicultor local, vai ser de boa. Como estás tíos aquí, que se queira comprar, como ten que facer? Pois poden vir á miña casa, ali a Porqueira directamente, se non o envío a domicilio sin ningún problema. E o teñen na porta da casa. Aquí hai un problema que é o desmantelamento de todos os mercados locais, non? Non hai un fomento de mercados locais. Eu que son pegada a Allariz, ao Concello de Allariz, que sí que se fomenta un mercado local, hai o mercado da biosfera onde poden vender os produtores ali, é fantástico, non? E multiplicar esa experiencia en outros concellos sería fantástico, porque eu creo que decía Aaron, nós temos o máis complicado porque necesitas unhas instalacións para a carne, terá que ter frío, bueno, tes que non poder romper a cadena de frío, bueno, hai moitas cousas, non? Pero despois tamén está, a parte do esencial, tamén está toda a burocracia que hai detrás, non? Moitos produtores nin siquiera se nos permite vender a particulares, non? Entonces, tes unha mao de trabas burocráticas que non te podes nin imaginar, non? Entonces, aquí está eu creo que como consumidores o que temos é que demandar máis mercados locais, non? Eu creo que en Allariz se fixo e se conseguiu facer abrir ese mercado da biosfera con produtos dali, que todos os produtores puderan ir a vender ali, e foi fantástico, non? Constame que hai en máis sitios, non? Pero bueno, este que ha sido o máis preto e o máis cercano, chulo, non? Está moi chulo, sí. claro. Sei que en Berea tamén tendes aí tamén un mercado, non? Pero quero dicir, fomentar os mercados locais é esencial, porque a xente ten que saber onde pode ir a comprar, non? O que diste é o de Bande, o mercado xurés. Perdón, sí. Pero ir aos mercados ou ir a unha carnicería, cantas carnicerías quedan? En Ourense a mellor quedan moitas, pero hai moitos sitios que cada vez menos. Ou ir ás prazas de abastos Claro. dos pueblos, das vilas, va. Pois, bueno, un pouco con esta conclusión final. Ti querías saber onde vendemos nosa carne? Dalle. A nós podes, digo, se nos queres, a mí podes me chamar. Pois logo pasas no teléfono. Na carnicería Ramirás en Celanova. Vale, entón xa te estaba comprando e non o sabía. Esta publicidade onde a cobramos, non? No, pois un pouco concluir, non, con esta reflexión. Ademais, xusto comentabades, non, o tema de que é necesario ter servizos no rural. Curiosamente, foi no podcast anterior falábamos sobre o transporte, non? E como o transporte pode vertebrar todo o territorio de Ourense, tamén as vilas, as aldeas, etcétera. Que tamén recomendo a xente que nos está de saber, escoitar, a poder velo, que é moi interesante. E nada, pola miña parte, darvos as grazas por estaros aquí. Agardo que, bueno, que ao final este tratado quede no caixón, ainda que, bueno, está complicado e vai haber que pelexar moito. E nada, eso, pola miña parte, graciñas, estades convidados a futuros podcasts. Gracias. Graciña. Nada, como dicía, tedes todos estes podcasts na nosa páxina de iVoox, Spotify, tamén na canle de YouTube. Ao longo dos próximos meses, bueno, vamos a ir subindo máis cousas, máis traballos e nada máis. Graciñas por estar aí e vémonos no seguinte podcast. Chao.